Boas tardes. Moitas grazas. Toco unha primeira, así que empezo. Fíos, o ano da carracha, a mariñeira, 18 comidas, o club da calceta, Padre Casares, Mar Libre, a escoba, doentes. Este non é o meu currículo, senón que son pois 9 proxectos que fixen aquí en Galicia, en galego, e son estes 9 proxectos de 12 anos, máis ou menos os que tardei en tomar conciencia de lingua, en darme conta que tiña unha responsabilidade porque traballaba en galego, e a empezar a pensar sobre que igual se traballaba aquí en Galicia eu tiña que falar en galego normalmente, non? Bueno, tardei todo este tempo, non é algo do que me sinta orgullosa, tampouco é que me sinta culpable, foi algo que sucedeu, que forma parte da miña vida. O que sí, que me gustaría facer unha reflexión sobre isto, non por excusarme, non? Pero querería facer unha reflexión sobre o audiovisual galego. Para facer esta reflexión, gustaríame coller pois os premios do audiovisual galego, que son os Mestre Mateo, e facer así como unha estadística, un pouco de andar por casa, perdoade. Para facer esta estadística, vou escoller as películas que gañaron o Mestre Mateo a mellor película durante as edicións que levan os Mestre Mateo, que é dende o ano 2002, 19 edicións, e a versión original en que se rodaron estas películas, non? Entón, pois, temos Los lunes al sol, 13 campanadas, El lápiz del carpintero, El año de la garrapata, Heroína, Un franco 14 pesetas, El niño de barro, Los muertos van deprisa, Celda 211, 18 comidas, versión original galego, castelán e inglés, Doentes, versión original en galego, El apóstol, Os fenómenos, versión original en galego e en castelán, El desconocido, María y los demás, Docs, versión original en galego, La sombra de la ley, Trote, versión original en galego, O que arde, versión original en galego, Eons, versión original en galego. En 19 anos, 6 películas, 6 gañaron o Mestre Mateo, a mellor película con versión original en galego, 2 en versión compartida, galego-castelán. Eu non é unha crítica a estas películas, creo que son películas estupendas e creo que son necesarias, pero sí que creo que merecen unha reflexión, non? Que está clarísimo que hai unha lingua dominante sobre outra, que se reflicte no audiovisual, obviamente, porque tamén formamos parte da sociedade, pero creo que temos máis responsabilidade, non? E creo que está ben reflexionar que algo está pasando, é verdade que está mellorando, porque desas 6, 4 foron nestes últimos 5 anos, pero aínda así non é suficiente. E creo que temos que tomar conciencia que xustamente o audiovisual é referente para a mocidade, non? E nestes tempos onde o 14% nada máis da mocidade é galegofalante e o 24% di que falou moi pouco ou nada galego, pois creo que é moi importante medios audiovisuais que fagan ese referente, esa mocidade, non? Que mole falar en galego, que haxa personaxes que molen en galego, porque incluso rapazada galegofalante nas escolas contan o profesorado que xogan moitas veces en castelán, e isto é porque non teñen referentes en galego. Entón creo que importante facer esta reflexión, pois eso, que tiña gana de compartila con vos. E despois desta reflexión, pois tamén gustaríame compartir a miña experiencia e como empecé tamén a falar en galego. Eu nacín en Vigo, familia emigrada, como a tantas, non? Que foron traballar a Vigo, de chantada, e pois eles eran galegofalantes, bueno, son galegofalantes, meus pais, pero como tantas familias tamén desa época, pois decidiron criar as súas 3 fillas en castelán, porque eles pensaban que así pois terían máis oportunidades, non? Pois eu medrei así, na escola tamén era prácticamente todo en castelán,
A verdade é que durante moito tempo pois eu pensaba incluso que vivía nunha familia con diversidade lingüística, porque entre as irmáns falábamos en castelán, meus pais falaban galego, eu falaba con meu pai en galego, cos avós en galego, entre eles en galego, con a miña nai en castelán, e pois pensaba, que diversidade, non fixera aínda a reflexión de que había unha lingua que primaba sobre outra, que miña nai, criada en galego, pensase que era mellor educar as súas fillas en galego, pero medrei con esta inconsciencia total, e marchei a estudar a Madrid, e o meu vínculo con Galicia era por traballo, que sí que viña a traballar aquí en galego, coa miña avoa, cando visitaba a miña avoa, era o meu vínculo en galego, que era que sempre me falaba en galego. Como pasa moitas veces, cando un emigra, aí empecé a tomar conciencia non só desta morriña que din dos galegos, que sí que botaba moito en falta a terra, pero empecé a tomar máis conciencia como de que me faltaba algo, de que me arrincaran unha parte da miña identidade, que a botaba en falta, que tiña necesidade de vir para aquí, de falar en galego. Esa teima tiña aí na cabeza e pouco a pouco, pois, con iso que morreu a miña avoa, o ano e medio quedei embarazada de que ela morrera, e aí caeume así unha ficha gordísima e dime conta que se eu non criaba o meu fillo en galego, pois que a lingua galega ia desaparecer na miña familia. E pegoume moi duro, e aí foi como que tomei toda a forza. E xa foi non só como militancia de criar en galego, sino militancia de traballar en galego e en Galicia, que se pode, non? Como demostrar que tamén dende aquí podemos traballar para o resto do mundo, non? E así foi un pouco a miña historia resumida. E despois, pois quería tomar unha licencia, porque digo, aproveitando que estou aquí, eu fixen unha carta a miña avoa, porque a creadora de que eu fale e conserve a lingua e lle fale o meu fillo e a miña filla en galego, entón vou compartir con vos e con ela esta carta, que eu creo que explica bastante ben tamén todo este sentir, este periplo que vivín. Querida Plácida, penso que é difícil honrar tanto un nome como a ti. Plácida, ata o último día que te deitaches na cama os teus 101 anos e quedaches dormida. Ben Plácida, canto te boto en falta. Non só eses macarróns con carne en pota de barro e cociña de leña ben feitiños, case desfeitos, a galega, non a italiana, a paparruchados, que dicías ti, porque che encantaba inventar palabras. Boto en falta que me quentes os pés na cama nesas noites de inverno, os teus camisóns brancos ata os pés que aínda uso para sentirte cerca, as túas charlas, os teus consellos. Non xures, neniña. Cando lle abras a fría, non lle abras a quente. Non fumes, directo pulmón. Vas caer, cuidadiño. Corazóns rotos non me gustan nada. É moi limpiña. Dois en un ano. Mais se perdeu na guerra de Cuba. Un solo, mariña, un solo. Na miña época, nin as perdidas chegaban a estas horas. Non vou morrer sen probalo. Boto en falta a túa risa, as túas cantigas, a túa forza, a túa alegría, o teu cariño, o teu amor por min, polos teus, polas túas raíces, a túa lingua. E sinto moita pena por non volver a apertarte, pero moita máis que non poidas apertar os teus bisnetos, que tanta ilusión tiñas porque chegaran. E chegaron. E ti estás neles, en cada xesto, en cada poro. Vexo tanto de ti neles, cada día, e aproveito este día para dicirche co meu compromiso coa terra e coa lingua vai por ti, pola túa nai, pola miña, por tantas que non puideron, que non as deixaron, por honrarte e honrarnos, porque o mereces e o merecemos. Grazas. Grazas. Para rematar, gustaríame compartir tamén con vos, con ela, pois
unha canción de Berce que la me cantaba e que despois atopei que David Salvado canta e bueno, é algo que nos une a min, a ela, os meus fillos, que espero que vos guste. Súa nai vai no muiño e seu pai vai traballar. O meu meniño pequeno eino de aprender a todo a coser e amasar a botar o pan o forno e o meu meniño pequeno no de mandar a escola e lle de comprar un bombo a máis unha castañola o meu meniño pequeno no vai a turular súa nai vai no muiño seu pai vai traballar.